As ondas azoutaban o buque que se mexía sen control. Con semellante borrasca en riba, a cegueira electrónica condenábaos a un incerto final. Misterio, diálogos rápidos, personaxes extravagantes e unha ruta de luxo pola contorna das nosas rías marcan esta obra, ata que a morte nos separe. Con ela, Elena Gallego Abad reescribe a famosa obra Morte no Nilo de Agatha Christie. Para elo recupera dúas personaxes do seu libro Sete Cabeiras, a xornalista Marta Vilas e o garda civil Fernando Prieto. Este libro, en realidade, é a suma de moitas ideas que foron xurdindo dende que publiquei con estes mesmos personaxes Sete Cabeiras, vale? Eu tiña ganas de recuperalos, pero quería recuperalos por todo o alto, vale? E ao longo dos anos van aparecendo cousas na vida, nas noticias, na casa. De repente se pon de moda, moi de moda, o Xacobeo, empeza a ver barcos que fan a ruta Xacobea, e dices, mira tú que ven, que pa matar a alguén. Veu a Bahía de Jalón, vexo das perlas negras, me fui a un sitio no que facían cousas de perlas negras, digo, ostras, pues tamén estaría moi guai meter perlas negras, en vez de meter as perlas tal, pues, ese detalle, no? E foron sumando cousas, e digo, isto dá para unha morte no Nilo nas Rías Baixas. Cuestión, quería que fora incluso un pouco parodia. Que fixen coller arquetipos, no? Decir, vale, si tes a Marta que é xornalista, entón vamos a facela un pelín arquetípica, temos un guardia civil que ten que cumplir co que se supón que ten que facer un guardia civil, hai un feeling, non hai un feeling, hai un triángulo amoroso tamén arquetípico. Nós non somos conscientes da riqueza que temos, nin paisaxística, nin cultural, nin turística, nin nada. O sea, a xente que vive nas Rías Baixas como vivo eu, lle parece normal, claro. Entón, eu quería traer a alguén de fora para dar esa ollada excéntrica, moitas veces, de xente que ten o seu punto rariño, non? Pero incluso me atrevín a meter a esta xente pois restaurando unha aldea no Caurel para facer un proxecto turístico de alto nivel. O sea, xuntei moitísimas cosas que eu iba pensando aquí, ideal para unha novela negra. Cando ti creas un personaxe, tes que saber tantas cosas del que xa é unha presenza que tes aí como da familia. Claro, a hora de escribir esta novela, por unha banda, eu xa tiña a Marta, eu dou obradoiros de creación literaria, o primeiro que importa é como creas eses personaxes que logo te van a acompañar, non? Entón, para mí, volver a recuperar a Marta e a Fernando para xuntalos durante uns días da súa vida, e amenazo con que van volver a atoparse, pois me parecía moi interesante. Os coñezo moito, pero quería somente usalos o xusto para crear esta ficción e deixarles aí cousas no aire para poder seguir escribindo. Se hai alguén que lera Morte no Nilo, ou viu películas de Morte no Nilo, ou viu remakes que utilizan as tramas de Morte no Nilo, cando lea esta novela vais a dar conta da dificultade que ten, vale? A mí unha das cousas que me levou a decir, pois vou a coller esta historia para facer a miña propia historia, foi ver que hai series de televisión neste momento que están usando os clásicos de Agatha Christie e os levan no Caribe. Primeira dificultade, estamos no século XXI, esta novela non sería posible na vida real se eu non xogo con temos esta tecnoloxía, como anulamos, temos isto, como anulamos, temos isto, como conseguir que sexa verosímil é moi difícil. Todos os que entran no barco entran con teléfonos móviles.
De feito, me río de entrar cos teléfonos móviles e o que pode pasar con unha youtubeira, entra nun cruceiro destes, e acontecen cosas e ela quere estar aí todo o tempo, pero ao mesmo tempo tens que cometer un asasinato e que as cámaras do barco non rexistren quen foi o asesino. Eso te obliga a inventar outro personaxe que te permita facer cousas, pero tamén ao mesmo tempo non descubrir quen é ese personaxe, porque amenazou con que tamén vai volver o mellor noutro momento, non? A construción foi para mí moi complexa porque cada cousa que eu escribía habría un reto novo.